Ola, boa tarde. No barrio vigués de Teis están fartos da situación de abandono dunha bella fábrica que, segundo afirman, non só afea, senón que supón, ademais, un perigo. E o enfado aínda é maior porque os terreos desta antiga fábrica de pinturas pertencen ao Concello de Vigo dende hai 25 anos. Os veciños creen que deberían buscarlle un uso útil a este espazo. Xa estuvo con ocupas, xa estuvo, o sea, ahora hai peligro de derrubamento, xa estuvo está con moitos problemas de ratas, de abandono. Hoxe é domingo de Ramos, as celebracións percorren todo o país de Tomiño a Burela, pero hai unha cidade onde se vive con especial devoción, en Ferrol. Andrea. Sí, efectivamente, día moi especial hoxe aquí en Ferrol porque 3 das 5 confrarías que hai na cidade saen hoxe a procesionar. A mañá estivo marcada polas Irmandades das Angustias e das Dores que, tras bendecir os ramos e as palmas, tomaron as rúas entre a emoción de centos de devotos. En esta primeira fin de semana da Pascua tivemos a sorte de estar gozando do sol, algo que se nota nos principais puntos turísticos de Galicia, como aí en Sanxenxo, Demetrio. E notase, a pesar desas temperaturas frescas ao longo desta mañá, con esa brisa máis que fría, o sol fai xustiza e moitas persoas disfrutando desta primeira xornada de domingo, primeiro domingo de Semana Santa, polo paseo de Silgar. A Asociación Veciñal de Teis reclama a renovación do espazo que ocupa a antigua fábrica de pintura Proa. A parcela é propietaria do Concello de Vigo dende hai 25 anos. Os veciños queixanse de que o seu estado de abandono supón un perigo pro barrio. É o edificio da vella fábrica de pinturas Proa no barrio vigués de Teis. O Concello adquiriu esta propiedade en 2001 por medio dunha permuta. Desde entón foise deteriorando e a Asociación Veciñal denuncia que é un foco de insalubridade. Que leva en mans do Concello pois 25 anos e dende fai 25 anos non se fixo nada. Xa estuvo con ocupas, xa estuvo, o sea, ahora hai peligro de derrubamento, xa estuvo está con moitos problemas de ratas, de abandono. Este edificio non é máis que outra mostra do desleixo que o Concello de Vigo trata ao barrio de Teis. Desde a Asociación Veciñal non queren achegar unha proposta concreta sobre que facer nos 4.000 metros cadrados que ocupa esta propiedade no centro do barrio. A veciñanza de Teis necesita deste espazo para o seu esparcemento e para o seu benestar. Nestes momentos parécenos que é unha zona relativamente perigosa para os viandantes, para os peóns, e necesitamos que se faga un proxecto no que se leve adiante esta renovación. O alcalde actual ten manifestado de que era un sitio idóneo para unha residencia de anciáns, que non está de acordo ca residencia de anciáns que van a facer na ETEA, pero nós non nos opoñemos tampouco a que faga unha outra residencia aquí. De feito, Vigo necesita unha residencia de anciáns. Se ten falado de aparcadoiro, de 2 plantas de aparcadoiro, e facer unha praza encima. Opinan que un aparcadoiro daría servizo ao mercado que está nas inmediacións e a todo o pequeno comercio do barrio. E aunque se senten abandonados, din que confían en que as súas reclamacións acaben por seren atendidas. Unha muller de 88 anos morreu onte en Vilanova de Arousa atropelada por un coche mentres cruzaba a estrada que vai de Cambados a Vila García. O suceso acontecía pola tarde e ata alí acudiu persoal sanitario que trasladou a vítima ao centro hospitalario, aínda que terminou falecendo polo grave estado no que se atopaba. En Carballo, na provincia da Coruña, un axente do Seprona quedou ferido despois de precipitarse coa moto por un cantil na zona da Pedra do Sal, na parroquia de Noicela. O garda patrullaba polo litoral xunto a un compañeiro cando, por causas que se descoñecen, a moto caeu por un desnivel duns 15 metros. Un amplo operativo de rescate trasladouse á zona para rescatar o ferido e estabilizárono xa no lugar e despois evacuárono en helicóptero ao Hospital da Coruña.
E outro susto en Oia, ao sur da provincia de Pontevedra, a pasada madrugada. Foi o accidente de tráfico dun vehículo que se viu envolto en lapas na parroquia de Viladesuso. A pesar da espectacularidade do incendio, que calcinou o coche por completo, a reacción rápida da condutora evitou unha traxedia persoal. Puido saír polo seu propio pé do coche e pedir axuda nunha casa próxima ao lugar do accidente. Esta mesma semana produciuse un incendio nun coche na estrada que une Cambados a Maila Lanzada. Por sorte, non houbo que lamentar feridos, pero non sempre é así. E hoxe preguntámonos como debemos actuar no caso de detectarmos un incendio cando estamos ao volante. Cada vez hai máis vehículos nas estradas, maior número de vehículos, maiores riscos. Non estamos exentos dos accidentes, tampouco de que nun momento dado o noso coche arda. Primeiros pasos que debemos dar. O vehículo comprobamos, vemos que empeza a botar fume, normalmente suele salir polos pedales ou huecos de ventilación. Parar o vehículo, señalizar a zona, proteger, alertar, proteger a zona para que non se produzca outro accidente máis, a través dos indicativos que hai do rotativo ese que se pon encima do vehículo, protegelo ben, nos colocarnos nunha zona segura. De mínimo 50 metros de distancia do coche. Nos, e se se dá o caso, as persoas que nos acompañen. Seguintes pasos que non debemos facer baixo ningún concepto. Abrir o capó. Se abrimos o capó do vehículo, sea un motor con tracción traseira ou dianteira, non abrir os capós, non abrir o maletero e manter iso cerrado, porque o que estamos facendo é, se abrimos, manter esa combustión, alimentándolle de oxígeno a esa combustión. Intentar apagar, intentar sofocalo con calquera outro medio, porque non vamos a dar capaces. Nadie leva un extintor no vehículo. O ideal sería, pois, levar un extintor. E ese incendio é fácil apagalo en fase de conato. Normalmente sempre empezar a arder o vehículo no motor. Nin mantas, nin auga, nunca intentar apagar, tampouco volver ao coche. É como cando hai incendio nunha vivenda, non podes retornar a coller algo ao piso, senón xa ao mellor xa non volves. E aí pasa igual, porque pode haber unha explosión, pode tirarte para atrás dun airbag, dunha roda cando está ardendo, de gasolina do depósito, etc., etc. E iso pode ocasionar lesións maiores. O vehículo, cando empeza a arder, o 99% das veces é sinistro. Por iso compre, máis que nunca, ter en conta estas recomendacións. En Lalín prepáranse para o eclipse total de sol do vindeiro 12 de agosto, un fenómeno que en Galicia non se produce dende o ano 1912. O Concello prepara un completo programa de actividades que inclúe divulgación científica, música e tamén a promoción do patrimonio megalítico de Alperiz. A eclipse total de sol do vindeiro 12 de agosto será o grande acontecemento astronómico do último século en Galicia. En Lalín, a fase de ocultación total terá unha duración duns 20 segundos. O Concello prepara un programa de actividades en colaboración co Observatorio Astronómico de Santiago. Haberá unha observación guiada a cargo do astrónomo José Ángel do Cobo. Creo que pode facer aquí unha labor de explicación moi importante, e farémola desde aquí para ver o eclipse. Logo tamén gustaríanos facer un festival dedicado, pois non sei, ás estrellas, ao sol, á lúa, o que sea, un festival que estamos buscando como chamarlle, para que a xente que veña a ver aquí o eclipse pois poida ter aquí música un pouco ligada ao que é a ocasión. Tanto o festival como a observación guiada do eclipse vanse facer a carón do Altar do Sol, un monumento megalítico declarado ben de interese cultural en 1974. Forma parte da necrópole de Alperiz, que o Concello de Lalín pretende recuperar e poñer en valor. Pero queremos ir moito máis alá para intentar que o Altar do Sol e o conxunto megalítico de Alperiz, xunto ca Mamo da Cruz, que está pendiente de escavar e que está pedida a Xunta, pois podamos facer un punto de referencia obligado no que toca a paisaxe, no que toca a, digamos, a cultura megalítica que pode haber en Galicia. As actividades relacionadas co eclipse enmárcanse dentro da promoción de Lalín como destino Starlight de observación das estrelas. O eclipse total de sol coincidirá co día de maior intensidade da chuvia das Perseidas. Pois precisamente imos en directo ata Lalín e facémolo a través das cámaras web que poden visitar na nosa páxina g24.gal e así comprobamos ademais as temperaturas tan frescas que hai por todo o país a pesar do brillar do sol. Esta é a imaxe que recibimos dende ali, dende Lalín. Agora mesmo o termómetro non vai superar hoxe os 11 graus.
Outro dos focos de atención co que imos conectar en breve está en Ferrol, no arranque da súa famosa Semana Santa. Está unha panorámica da cidade a través da cámara situada en Montefaro. 13 graus de temperatura agora mesmo. Tamén imos falar en breve do atractivo turístico da Semana Santa en Galicia dende Sanxenxo e así loce a estas horas a localidade veciña Portonovo nunha xornada tamén bastante fresca con 12 graus malia o sol. E as CIES son, sen dúbida, outro dos nosos tesouros para visitar con este tempo solleiro e en vacacións. Aí as vemos, dende Baiona, onde agora mesmo hai 13 graus. Rematamos hoxe no interior, ollando a cámara móvil que nos ofrece estas vistas da cidade de Ourense co ceo case limpo. Tamén día moi agradable, pero fresco, e tamén, atención, con 13 graus de temperatura. Unha das sobremesas máis populares desde vello na Semana Santa son as torradas. A medida que se foron deixando de facer nos fogares como receita de aproveitamento, comezaron os concursos para encontrar as mellores e as humildes torradas empezaron a incorporarse xa nas cartas de moitos restaurantes de prestixio na busca dos sabores de antano. Entramos nas cociñas do restaurante A Mundiña, que se alzou co título de mellor torrada da Coruña de 2025 e sen espavento ningún. A única diferencia que ten da tradicional é que o pan non é o pan reseso que utilizaban nas nosas casas de sempre. Horneámolo o día que facemos as torrijas. Leva un baño de leite con azúcar, limón, naranxa e canela. E despois pasámola polo huevo e vai fritida no aceite, volta e volta. Ese toque dulce que daban as avoas co azúcar e nos dámolo co tofe. Botaríamos un pouco de canela por encima, que sería como o toque máis tradicional. Remátano con améndoas e xeado. E así, o que fora prato de aproveitamento caseiro actualmente está na carta deste e moitos restaurantes. E aquí é un dos máis cobizados durante o ano, con e sen premio. É moi raro unha mesa que veña, pida postres e non tomen a torrija. Un día que eu pensaba que era broma e salían de 3 en 3 nas mesas. De torrija, e decía. É un dos doces máis antigos dos que se ten constancia, dis que datan da época romana. Antes de reinar na Semana Santa, servían para a recuperación das mulleres tras o parto. Esta é a nosa famosa torrija. Hoxe domingo de Ramos en case todo o país celébrase procesións con este motivo. Unha das que congrega máis fieis é organizada pola Confraría das Angustias en Ferrol e ali está Andrea Otero. Contanos, Andrea. Sí, efectivamente, esa procesión remataba hai uns intres aquí nesta igrexa do Pilar que teño ás miñas costas e que hoxe é un día moi especial aquí en Ferrol porque saen a procesionar 3 das 5 confrarías que ten a cidade. A mañá estivo marcada por esa Irmandade das Angustias e tamén pola das Dores que tras bendecir os ramos e as palmas tomaron as rúas entre a emoción de centos de devotos. Xa pola tarde, a partir das 7, é a quenda da Irmandade da Soidade que organiza a procesión do Ecceomo, unha das máis ancestrais da Semana Santa de Ferrol, unha celebración que conta xa con 4 séculos de historia e que está declarada ben de interese turístico internacional. Nosotros abrimos la Semana Santa y la cerramos también. Es siempre la procesión de inicio y la procesión de que los niños aprendan, porque muchos de los que vienen hoy no han salido nunca. Entonces es su primer contacto y es para formarse un poco. Ya en las procesiones de miércoles y jueves ya veréis si estáis por aquí de que ya van perfectamente formados. A bendición dos ramos ás portas do Santuario das Angustias deu inicio ás primeiras procesións da Semana Santa de Ferrol, unha das máis multitudinarias de Galicia. Ven moita xente de fora, entón, para nos é un orgullo ser ferrolás, que a xente veña e aprecie os tronos que temos, bueno, que o tempo nos acompañe. Este ano para nós é especialmente especial porque é a primeira para o pequeno. Nós somos de Ferrol de toda a vida, entón vivímola dun xeito aínda con moito máis agarimo, con moita máis emoción, non? Sí. Eu viví aquí cando era nena, aquí me bauticei, aquí fixen a comunión, aquí caseime, entonces teño moita devoción, claro que. Para nosotros la Semana Santa es muy especial. Traemos esta palma que la vamos a levantar muy alto. Protagonismo especial para os máis pequenos nesta primeira procesión, a de Xesús, amigo dos nenos, que percorre o barrio de Esteiro ata a igrexa do Pilar. Como somos de aquí de Ferrol, gustanos vivilo, pero de verdade, o sea, queríamos
Pois saber a experiencia. Levo a conta xa desde que se acaba ata que empeza outra vez. Mola moitísimo salir e vivilo de dentro. A Semana Santa de Ferrol conta coa declaración de interese turístico internacional e moviliza a máis de 2.000 persoas entre cofrades e músicos. Pero ollo que a outra semana declarada de interese turístico internacional tamén é a de Viveiro. Nesta localidade tamén saiu á rúa a procesión da Borriquiña. O acto congregou numerosos asistentes que acompañaron o paso coas súas palmas e ramos que logo foron bendecidos. Pola tarde, ás 8, sairá a procesión do Ecce Homo organizada pola Orde Franciscana Segrar. E hoxe as temperaturas son baixas, sobre todo se está a sombra, pero con todo o sol está de visita, ese é un factor esencial para que os visitantes veñan con ganas a Galicia e ollo que nós tamén o desfrutamos e ben que se nota en vilas como a de Sanxenxo onde estás ti, Demetrio. Notase as boas temperaturas a pesar dese fresco que fai que toda esa xente que hoxe disfrutaba destes rayos de sol polo paseo de Silgar teña que ir con esas prendas de abrigo porque as temperaturas son bastante suaves, 12-13 graus marcan agora mesmo os termómetros, moita xente que está xa disfrutando deste arranque, deste inicio de vacacións de Semana Santa para disfrutar deste día de sol a pesar do fresco e tamén dese descanso máis que merecido. Aquí en Sanxenxo, como está moi abrigado do norte, en determinados lugares o vento do norte apenas o nota. Sin embargo, se estivamos nunha zona máis exposta, pois sí sería bastante incómodo. Vamos ir comer a Guardia e ali vai ser outra historia. Sí, aquí estás ben. Lá em cima era um gelo. Está muito vento. Ali acima está muito vento mesmo. Un día precioso. Además, es que es como un regalo, ¿no? Ahora en Semana Santa y que nos venga este tiempo así tan estupendo. E comeza a temporada de Semana Santa tamén nas viaxes ao Parque das Illas Atlánticas, outro dos atractivos turísticos do país. Xa saben que para visitar calquera das illas é preciso unha autorización que se pode sacar a través da central de reservas do parque. A Xunta ofrece ademais a posibilidade de realizar a visita de xeito guiado, dirixida por guías profesionais do parque. As rutas serán de balde, aínda que os participantes terán que pagar o billete do barco. Bueno, parece que esta tempada promete, vemos moi tempo, toda a Semana Santa, bueno, a xente está animándose moitísimo. Y de relajarme con amigos, estamos de viaje con amigos, así que la idea es pasarla bien y disfrutar. Dicen que es una de las más lindas, que está en el top 11. Y ya que hay que tener cuidado con las gaviotas, que se comen la comida de la mano y ya. A estrada foi este sábado a capital galega da batucada. Máis de 250 percusionistas participaron na segunda edición dun encontro dedicado a este xénero musical. A xornada remataba cun desfile de todos os grupos participantes. Os ritmos afrobrasileiros de Salvador da Bahía encheron este sábado as rúas e as prazas da estrada. Por nós os ritmos que tocamos é un bloco afrobaiano e o que tocamos son temas tradicionales de Salvador de Bahía. 250 percutores de 8 bandas chegadas de toda Galicia participaron no segundo encontro de batucada organizado polo Grupo Latexo Percusión de Santiago. Din que cada vez máis xente se anima a tocar porque é unha música integradora, accesible e doada de aprender. E eu creo que o interés a día de hoxe é crecente tamén, porque é un formato que é super interesante porque é integrador e non necesitas moito para poder sair á rúa a tocar. Tamén é verdad que despois podes é infinito. Entonces eu, por exemplo, que levo 20 e pico anos tocando, podo sair a tocar á rúa cunha persona que leva un ano tocando e os dous vamos a estar disfrutando. Entonces é un formato que nese aspecto é único. Años y medio tocando y pues hombre el ambiente que se forma, aprender música con gente, es muy buen rollo, es muy divertido. Bueno, más que nada por tocar algo de música. Un amigo me invitó a tocar no grupo e anoteime. Llevo 7 años y la verdad especial pues fue un poco una forma de salir de la rutina, del trabajo y desconectar, estar con compañeros, pasarlo bien y bueno. Y ahí estamos, pasándolo bien sobre todo.
O encontro, que chegaba á súa segunda edición, rematou cun desfile de todas as bandas participantes polas rúas da Estrada. Coa chegada da primavera do bo tempo, moita máis xente anímase a botar a andar polas rutas de sendeirismo. Unha práctica, por outra parte, recomendable durante todo o ano polos enormes beneficios que reporta para a saúde. Así é todo, para evitar mancarse ou deshidratarse, compre ter en conta unha serie de consellos á hora de poñer un pé tras o outro e botarse a camiñar. O sendeirismo resulta beneficioso para a saúde ao longo de todo o ano. Pero co tempo primaveral e máis aínda tras un longo inverno, disparase o número de seguidores desta práctica que de partida non require un bo estado físico e moito menos un rendemento deportivo exixente. Hai anos non facía nada, empecé a facer exercicio e encontro moito mellor. Me tranquiliza. E durmo mellor de noite. Claro. Os beneficios son moitos. Beneficio cardiovascular, beneficio para manter a mente e o corpo san, a nivel de estrés laboral, a nivel de estrés da vida mesma. É un deporte fácil, un deporte que todo o mundo pode facelo, é un deporte que está ao lado das cidades e dos povos. A hora de botar a andar, compre seguir unha serie de recomendacións principalmente relativas ao calzado e a roupa. Se o terreo é irregular, débense protexer os nocellos para evitar escordaduras, ademais de usar pezas de vestir que transpiren. Doutra banda, a hidratación resulta fundamental, sobre todo cando vai calor, polo que non está de máis levar unha botella de auga en calquera das súas múltiples modalidades. A xente que fai senderismo ou trekking suele levar a botella, non leva tanto o sistema de hidratación. Algúns que fan moi largo, sí, pero se non, o normal é que leven auga nos botes. Un calzado importante, con os bons tenis, unhas boas zapatillas, algo cómodo, depende do terreo, acompañado. É importante avisar onde va sempre. Pero xa sexa sendeirismo, sexa ciclismo, outro deporte. Vas aprendendo un pouco polas bravas, cando empezas, pois non sabes moi ben. Te sales cas zapatillas que tes por casa, ves que hai que me doi por aquí, falas con amigos, pois pode ser isto e probas e ao final, pois acabas comprando, pois, como ten que ser, unhas zapatillas adaptadas para que non te podes mancar. Millor é que se asesore nunha tienda especializada, se pode ser. É mellor comprar unha vez algo concreto que non comprar seguido cousas que ao final non che van a servir. Sexa polo medio do monte, pola beira do río ou polas coñecidas popularmente como rutas do colesterol, o caso é poñelo pé no camiño e coidar os pasos. Ben, pois viveiros e tendas de produtos agrícolas tamén comezan a notar a maior afluencia da clientela co comezo da primavera. O sol e as boas temperaturas animan a despreguizar a horta e máis o xardín, e pros que se inician non só é mercar plantas, compre uns traballos previos que os profesionais destes negocios explícanos polo miúdo. Entre as flores cada vez é máis popular ver nas cidades plantas comestibles en maceta. Ven moitísima xente a decir, mira, teño unha maceta de estas dimensións, por favor dame algo que poida cultivar aí. A tolemia primaveral polo verde, inda en espazos reducidos, fai que leitugas e amorodos xa estean a desaparecer das tendas de produtos agrícolas. Para o pemento e para o tomate, sexa quizáis un pouquiño cedo, por culpa de se nos ven aínda un pouco de frío, pero que todo o resto podemos ir metendos na nosa horta e que vayan medrando e demais, tipo cebolas e puerros. Dun ano para outro, compre remexer a terra, descompactala cun legón, fertilizala con materia orgánica e botarlle cal para regular o pH. Cun angazo, fora pedras. Igual que nos xardíns, que tamén comezan a espertar. Isto ven todo un maceta, pois non máis é quitar maceta a plantar, e si, é moi recomendable que isto despois teña unha continuidade de abono. Aos primeirizos xeranios seguenos as xiñas, sulfinias, alegrías, guineanas e begonias. Sei que hai unha volta das dalias e gladiolos das nosas aboas, que anda ás aromáticas. Houve unha parada do tema do bulbo, pero volvo outra vez a ver bastante... Sí, eso ainda se sigue plantando, o gladiolo e todo eso. Porque a todo mundo lle gusta ter un xardín, inda que sexa nunha maceta. A proposta dos veciños da parroquia de Busto de separarse de Santiago de Compostela para incorporárense ao Concello de Trazo reabre un debate que xa tivo un antecedente no propio municipio. O caso de algúns núcleos da parroquia de Barciela que hai 20 anos pasaron a formar parte do Concello de Oroso. O proceso de segregación da Barciela iniciouse en 1996, impulsado pola propia veciñanza, que argumentaba a súa maior vinculación xeográfica e funcional co núcleo de Sigüeiro. É o normal, tendo o ayuntamento ao lado. É o máis normal. E por iso quixemos pasar, non por non estar contentos en Santiago. Pero quixemos pasar por os. Aquí en Sigüeiro empezou a haber todo, porque había de todo.
e hai. Entón foi cando quixeron vir para... quedaron contentos e quixeron vir para aquí. Para trámites, pois, por exemplo, eu tiña que ir buscar certificados a Santiago, ao Concello de Santiago, certificados por os rapaces para o colegio, e eso tiña que ir a solicitar lá. E non me quedía cómodo, non? A segregación incluiu o sector da Barciela que se integra no tecido urbano de Sigüeiro, que inclúe ámbitos como a Foca, a Igrexa e Sigüeiro Santiago, na contorna da Avenida da Garabanxa. Estableceuse como nova fronteira natural entre os dous municipios o río Tambre. Entonces, que eu cando fixen a casa ainda era de Santiago isto. E despois o tempo pasou para aquí. De Santiago estaba moito máis aislado, non atendían apenas nada, e jurasia todo aquí, pois hasta mesmo as luces públicas deste lado non sabía. Os concellos de Santiago e Oroso acadaron un acordo para facer efectiva a incorporación desa zona ao termo municipal de Oroso, que a Xunta ratificou por decreto no ano 2005. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias. Quedan agora con Loli Gómez e a previsión do tempo. Que pasen bo domingo. Adeus.